Pois moi boas. Despois dunha semana onde non estivemos, debió ser polas maniotas da competición que tiveron estos rapaces, as peñas, no 3x3, debeu ser eso, non por outro motivo. Voltamos con unha nova tertulia, xa casi rematando a tempada. Co Río Brogan, subindo, xa estamos en 11 victorias, igual que o UCAM Murcia e Zaragoza, e 12 Baskonia, e con unha máis, Baxi Manresa, que o corte neste momento con 13. Así que aí andamos. Que tal? Como estás, Alex? Como estás, David? Hola, moi boa, José. Boa noitiña. Primeiro, se vos parece a nova máis esperada nestes días, non? Empeza a planificarse a tempada, como xa facía tempo que estaba facéndose, vaga redundancia, pero neste momento está de modo oficial Luis Casimiro, entrenador xefe para a tempada próxima. E nas próximas horas, quizás haxa outra nova tamén na parte técnica, non? Que vos parece o tema de renovación de Luis Casimiro? Pois a nova é un pouco o que estás dicindo tú. Hai un traballo previo feito, non? Como era o resume? Bueno, esta primeira nova supoño que de varias, non? Que iremos escoitando, pois, probablemente cando se peche matemáticamente na parte un pouco de xogadores e a mellor, pois eso, previamente na parte técnica. Penso que contentos, non? Eu, polo menos polo que vin en redes, polo que lín, penso que todos estábamos a unha, non? Con esa renovación. Nada, felices de que a estas alturas, que non lo iba a decir, non? Vai uns meses atrás, pois estemos falando de renovacións e de planificar a futura tempada. Sí, a verdad que cousa nova no Broganismo penso que foi unha noticia de ledicia para todo o Broganismo, onde hubo unanimidade absoluta, non? O rendemento que está dando Casimiro co seu traballo, co ben que está o equipo tanto a nivel de xogo como a nivel de resultados, non cabía outra que caso a renovación e que siga o proxecto de Casimiro no Brogan. Unha grandísima noticia, unha moi boa noticia tamén a que adiantas de máis renovacións no corpo técnico, que ao final é que é o merecido, non? Cando as cousas se van ben e cando as cousas se van ben, hai que mantelas e hai que seguir nesa liña porque o que se vai levar o éxito. Sen dúbida. Imos xa a lembrar un pouquiño, se vos parece, o que pasou no derradeiro partido no Pazo. Eu dixen nun artigo na Voz de Galicia que o primer cuarto é para ensinar este verán nos campus propiamente de eso, non? De verán. 10 minutos, un xogo tremendo, o movimento de balón exquisito e a partir de aí un segundo cuarto que, bueno, o equipo foi mantendo e non esquecemos 17 triples a maior cifra neste momento do Río Brogan desde que ACB, non? Que vos parece o partido dos dous? Pois luces e sombras, pero ao final as luces e sombras, cando o final é o desexado, pois digamos que hai que tomalas tamén con pinzas, non? Para mí moitísimas máis luces que sombras, evidentemente. Primeira parte, como ben decías, das que nos quedarán gravadas na retina, xa non polo bo xogo, non? Que xa tivemos ocasións anteriormente bueno, de ver partidos ou fases de partidos tamén de moi boa calidade. Neste caso, o que se sumou foi o porcentaxe de acerto, non? A verdade que foi abraiante, emocionante, pero bueno, eu supoño que os demais, non? Como vos breoganistas, cando as cousas marchan demasiado ben, e sobre todo tan cedo, pois sempre sospeitamos, non? Bueno, é un pouco o que pasou. Non é o noso non é controlar o ritmo de xogo nin xogar lento, sino esa intensidade defensiva, correr e circular o balón, e cando non facemos o que sabemos, pois bueno, pois pasan as cousas que pasan. Tocounos non sufrir, penso, non? Porque ata o final, bueno, a mellor os que estivestedes no Pazo, pois sufristedes máis. Eu, dende lonxe, a verdade que levei con bastante tranquilidade e, sobre todo, gardo tamén como moi bo recordo, non? Esas últimas xogadas nas que, bueno, pois o Baskonia pois non tivo ese acerto
a intensidade nosa defensiva tamén nos fixo, pois eso, correr contragolpes, meter unhas canastas finais que, bueno, pena ese triple, non? No último momento, pero a verdade é que pechaban o partido dun xeito tamén moi alegre, non? Sí, para min, sobre todo, foi un partido que marcou moi ben, que foi moi fiel á situación dos dous equipos que xogaron entre sí no Pazo, non? Un Breogán que na mínima, en canto o equipo contrario non está ao 100% de nivel de intensidade física e, sobre todo, defensiva, está facendo un xogo espectacular en ataque. Un Breogán que para min estivo os 40 minutos do partido a un gran nivel defensivo, pois ese o nivel defensivo sí que noutros partidos, por exemplo, en Coruña, sí que houve un punto de relaxación defensiva, contra o Baskonia eu non vin en ningún momento iso. Un primeiro tempo, eso, que se xogou de maravilla o baloncesto, circulando o balón moi rápido, encontrando sempre tiros liberados con moi bons porcentaxes, pero tamén son tiros de alto porcentaxe, porque eran tiros liberados, tiros cómodos. E despois un segundo tempo onde Baskonia subiu moitísimo 3 escalós o nivel defensivo e o nivel físico. A defensa presionante a toda a pista, o 2 contra 1 a toda a pista, fíxonos moito dano. E a partir de aí, intentando controlar as perdas, xogouse moito máis lento, xogouse moito máis bota a bota, non se circulou tanto o balón por medo a sufrir perdas, perdemos o punto en ataque, non? Empezamos a sufrir en fase ofensiva, e ainda así chegaches os minutos finais cando o Baskonia se chegou a poñer a 4 e con posibilidade de poñerse un punto nun contraataque de Howard, que fallou a tripla, que nese momento sí que eu penso que todo o Pazo estábamos co medo no corpo, por decirlo suavemente. Pero a partir de aí o Breo tamén supo xogar esos últimos minutos onde se notou tanto a inteligencia sobre todo a inteligencia de Maura de levar o tempo do partido o balón. Mostrou en gran medida o que é o Breogán agora mesmo, un equipo con moita confianza e que está facendo moi bo baloncesto e que sabe sufrir dentro dos partidos e na que reciba parciais moi grandes, sabe aguantar o partido, coller forza e ao final acabar levándose un partido que mereceu durante 30 minutos, foi moi superior ao equipo rival. Pois imos co partido esta semana. Sábado abre a xornada en Lleida, o Río Breogán. A vosa impresión, o vosso análise prepartido? Bueno, pues enfrentámonos tamén a un rival que tempo atrás, pues a mellor o veríamos como un rival pues da nosa liga da anterior, digamos, pues un rival dos da tabla baixa, pero que é un rival que está en un estado de forma tamén estupendo, que xoga nunha cancha para min das complicadas tamén, bueno, un pouquiño esa dificultade, non? A de enfrentarse a calquera equipo, non? Que estea en forma, eu penso que eso xa é un grado de dificultade alta. Pero, bueno, eu a verdade é que rezumo optimismo moito, sempre o fixen, non? Aínda nas peores das circunstancias, pois agora que o estamos facendo ben, pois máis aínda, non? Este estado de felicidade breoganista é extraño, pero eu agradezo. Así que nada, iremos loitar contra un equipo moi difícil que se sostén pois principalmente pois eso, en 4 xogadores a nivel anotación, non? Un pouquiño que temos que darlle duro pois eso, a esa defensa forte que nos dá esa virtude que temos e logo no ataque pois seguir facendo un pouco o que sabemos, non? E templarnos nas canchas complicadas hai que xogar con calma. Eu penso que Casimiro nese sentido darlles moita tranquilidade, confía moito nos xogadores. Eu penso que eso tamén axuda moito a que todos salgan á cancha con esa confianza coa que saen. Sí, a ver, vai ser un partido moi complexo, porque como ben decía David, é agora mesmo un equipo que está a flechiña para arriba, non? Que está xogando ben, que está con confianza, que está nunha boa racha de resultados e sobre todo que está demostrando que o seu entrenador para min está sendo un debutante na CB, pero está demostrando ser un adestrador da CB, non? Unha plantilla Lleida que en principio a comezo de temporada dicías, bueno, pues vai estar abaixo, vai sufrir moito, está sacando moi bo rendemento e despois acaban de facer unha incorporación dun xogador que
que é un pouco como foi para a nosa tempada pasada Robinson, que é Batemón, que está sendo diferencia na Liga, non? Entón, partido moi complexo, tamén nunha pincha con un ambiente quente dos bonitos da CB, pero nos estamos, o que decíamos antes, estamos jogando moi ben, estamos facendo un bo baloncesto, e hai que ser optimistas co equipo, e este é un deses partidos onde se queres mirar para arriba tes que gañar, así que queda outra que gañar. Pois aproveitamos para comenzar xa a porra co resultado de Iopos Lleida contra Río Breogán. Entendo que non é moita diferencia, non? Non, a diferencia de todas as xornadas, non? Sempre barremos para os nosos. Tamén penso que non citei antes, non? Como plantel penso que somos moito máis completos, non? Ainda que levamos o handicap de xogar fora, temos un plantel moito máis completo co deles. Así que, bueno, breo. A ver, eu espero un partido moi igualado, que se vai decidir nos últimos intres, pero confío na vitoria celeste, así que vitoria do Oura. A mesma hora tamén Moraván Andorra, Juventude de Badalona. Noutra porra que temos por aí tamén dudei. Non sei o que puxen ao final, o sea que nesta... Tira para diante, veña, tira para diante. É difícil. Non, vou decir Andorra. Tamén xogando, parece que collen tamén ritmo. Pois, aínda que quere ir diferente, vou ir tamén co que non se contaba e eu penso que vai gañar Andorra. Pois a xente que de básquet que pudo ver o partido onte do Bilbao Basket, veo que fixo un gran partido e os últimos minutos tremendos. Surne Bilbao Basket ás 20:45 contra Gran Canaria. Pois difícil, pero... Ai, difícil. A mellor ese desgaste extra se paga, tristemente. A verdade é que, por un lado, gustaríame que gañara Bilbao, pero non sei por que penso que vai gañar Gran Canaria. A ver, vai ser un partido onde os dous equipos van a vir con bastante desgaste e tamén, por outra parte, bastante subidón anímico, porque ao final son os dous equipos que se meteron nas súas respectivas finais europeas, pero cando chegas aí a esos niveles, eu penso que o favorito é Gran Canaria xogando ao nivel de plantillas superiores, sobre todo un Bilbao, que penso que agora mesmo xa está nunha situación bastante cómoda que a salvación e tampouco está para mirar hacia arriba co cal. Eu penso que a necesidade tamén vai marcar que o partido leve os canarios. E, ante todo, tamén felicitar os amigos de Irurcoa por esa clasificación para a final. Por quitarles unha birra non sabes que facer. Unha apertaparedes. Remata a xornada de sábado cun Valencia o sorpresón de quedar eliminado, alucinante, na competición europea Valencia Basket contra o Can Murcia. Pois o Valencia que tanto nos gusta, ás veces cando chegan as cousas importantes danos disgustos de carallo, pero bueno, penso que partido que gañará Valencia un pouco tamén supoño que tamén para sacarse esa espiniña despois desta derrota, así que contra os israelis, pois nada, victoria de Valencia. Sí, eu penso, Valencia ao final está sendo un pouco equipo locomotora, por así decirlo, na Liga vai o Trantrán, gañando fácil, non? Pero despois nos partidos importantes está dando o batacazo, así que sendo un partido de Liga regular a CB na casa contra Murcia, eu vexo moi favorita Valencia, a vitoria de Valencia. E comenzamos o domingo co Baxi Manresa ás 12:30 contra Casademón Zaragoza. Pois despois da sorpresa que deron na casa, penso que outra derrota non se les vai escapar. Así que, porque xogaron contra Lleida, non? Manresa, se non me equivoco, a xornada pasada, non? Vale, pois victoria de Manresa. Victoria de Manresa e deixamos o desempate para a última, penso, non, Alex? Home, xa fixo. Perdón, que me tembló a pantalla, o monitor. Sí, a ver, Manresa na casa é moi favorito e Zaragoza tampouco que este nun momento moi bollante, ademais. Bueno, tampouco sabemos agora mesmo que nos beneficia máis a derrota de quen, pero eu penso que vai gañar a Manresa. Non me gustaría, pero os dous seguintes partidos sonan a estocada final. La Laguna Tenerife co Virán Granada. Tenerife, sen dúbida.
Qué difícil é gañar en... Que raro. Acaba, Alex. É que xogar nas islas non é fácil, non? A ver, agora mesmo Tenerife está a un nivel espectacular e Granada está semi-desahuciado, non? E de todas as semanas ves o final do partido do outro día de Tenerife con Huertas comandando e dices, ainda que este o partido igualado, chega este señor de 41 ou 42 anos que cada ano xoga mellor o baloncesto, está mellor físicamente e vai gañar o partido. Victoria de Tenerife. Mandamos unha aperta a Dula, lembrámonos agora dele por un motivo. O partido é Unicaja contra Leima Coruña. Outra estocada. Outra estocada, sí, pero aparecen estocadas xa definitivas, non? O duro destes dous, tanto de Granada como Coruña, ter que enfrentarse a rivais deste calibre, non? A estas alturas. Bueno, pola parte de coruñesa, pois é máis doloroso, non? Se cabe. Penso que a victoria é malagueña, sen dúbida alguna. Sí, e en riba a Coruña tampouco, igual que Granada nos partidos que da súa liga os que tiña que gañar si contra, por exemplo, o Girona a semana pasada, das a imaxen que das, entón se quedas moi tocado. Unicaja en Málaga non é unha plaza onde podas soñar en cousas moi lindas, non? Entón, victoria fácil de Unicaja, penso que bastante clara. E van chegando os dous partidos para desempatar a porra. O primeiro deles, ás 5 tamén da tarde, Baskonia, Vázquez Girona. Pois... Dios, extrañaríame que fixera o desempate aquí, Alex. Non sei se vou forzar o final, non sei que vou facer. Isto é estrategia pura, Sabes, o sea, colla pizarra. Sí, estou aí dándolle a ver que será o que elixa Alex no final. Pois nada, sí, xa o sei, por eso xa sabía que o desempate iba a ser aí, porque penso que máis ou menos no demais compartimos. Se me foi a pinza. Estamos falando de Baskonia a Girona. Nada, Baskonia. Pese ao estado de salud de Girona, que tamén é bo. Sí, Baskonia na casa ten que gañar, xa, case sen Euroliga, sen nada, e que non lle queda outra se quere meterse en playoff. Está moi mal, pero cando quere xoga. Vamos a decir que vai querer, así que victoria de Baskonia. A 6:30 remata a xornada no Palau co gran Barça que xoga contra o Real Madrid. Bueno, pensei que eran grandes os dous. Ahora, bueno, para min xa sabedes... Máis grande porque xoga na casa. E aquí é moito merengue. Se vedes que é moi complicado, pero vou votar o que xa votei no outro lado, está de testigales, pode comprobalo. Penso que este partido gaña o Real Madrid. Ya está. Sí, ves, o que fai para que voto o Barça. E ti, Alex, vas a decir a favor do Barça. Alex, a favor do Barça a ti. Eu penso que esta tempada o Madrid gañoulle os 3 partidos que xogaron contra o Barça, así que o partido da volta da Liga Regular da CB vai tocar o Barça, vai gañar o Barcelona, que necesita máis. Mira que ben as cousas. Se gaña gracias a mí, ollo. Que se gaña gracias a mí. Pois vai rematando unha cousiña que deixamos aí no aire e queda grabado. 5 xogadores, cada un, que querades que renoven no Río Brogan. Pensade tema cupos, pensade moitas cousas, 5 xogadores. Veña, cada un unha lista e a ver canto se cumplen delos. Veña. Estou pensando, Pois mira, vai, aquí é moi difícil. Mabra. Penso que é importante Kuruc, Sako, confío en poder ver unha tempada máis larga de Aranoitovic. Joder, gustaríame que continuara Gilia, sinceramente. Non sei, xa falei isto con Alex vai tempo e sigo pensando mesmo. E xa vai tempo desa conversa, me parece. A ver, a mí en Gilia gustaríame moito que seguira, pero vai ser bastante complexa, así que non o vou meter. Así que vou decir Mabra,
Kuruc, Atic, ainda que o tema físico de agora mesmo créame algunha dúbida, Saco, obviamente, van 3, 4. Vou a decir Vila polo tema dos cupos. Non te follaste nada, Fuches os cupos aí para diante e acabouse. É que é importante, É que ao final ter cupos de nivel asegurados, eso sobre todo nos equipos da parte baixo valeche moito. E dache moita mobilidade despois en momentos que queiras tocar o plantel. E mando unha aperta a Eric Quintela porque, sabes, nin un nin outro. Pero Eric xa contamos que está. Ai. Esa xa é unha carta segura. De feito, eu supoño que Alex tamén o pensou, na miña cabeza, Eric xa está, non hai fallo. E o tema Kurucs, creo que os dous somos conscientes da dificultad que ten tamén económica, pero é un desexo, creo que é interesante porque é un cupo de un nivel e está aportando moito, así que penso que pensamos un pouco nese sentido. Pese ás dificultades tamén, o de Gili Armeu é tamén ilusión. Eu penso que agora mesmo se todos pidéramos e diríamos non te preocupes dos cartos, de comillas non, e di cantos renovarías, é que eu renovaría agora mesmo 10. Entón, pois deixámoslo aí por hoxe. A semana que ven viremos o que vai habendo entre a semana, porque o seguinte partido é en Girona. Entón, segunda saída, e eu firmo ahora mismo un 1 de 2. E se é un 2 de 2, xa sería repanocha. fuxiu. Pois aquí deixámolo. Moitas gracias, Alex, moitas gracias, David. Unha apertadura e o resto de peñas que hoxe non estiveron connosco. Que haxa moita sorte e xa veremos o que pasa, pero que a vitória veña para Lugo. Unha apertiña grande, Alex, unha apertiña, David. Unha aperta, forza Breo.